O problema non pasa porque o autobús veña cheo de peregrinos. O problema pasa porque, a ver, antigamente na anterior concesionaria que era a empresa Freire, aí tiña 2 autobuses facendo o percorrido entre as 8 e 8:30 da mañán, un salía de Lugo e outro salía de Sobrado dos Monxes. Un pasaba ás 8:10 da mañán e outro pasaba ás 8:20. Entón, nunca había este problema. Veñan en primeiro, claro, son 2 Que non autobuses. pillabas o primeiro, pillabas o segundo. Pillaba o segundo. E calquera dos dous chegaba con horario suficiente para entrar nas clases, nas distintas clases dos institutos e incluso da Universidade de Santiago. Claro, ese de Sobrado era precisamente un de Lugo. Entón, o bus de Lugo, claro, a partir de xa en Arzúa, xa casi ben completo, nas primeiras paradas do Pino xa enche de todo, e entón, cando chega, as paradas, incluso as que están antes de Arca, nas paradas xa de Cerceda, e incluso en alguma parada de Ferreiros, pois xa veñen completo. Entón, que o outro día mesmo pasou un tema que na parada en Ferreiros, había solamente 3 prazas e había 7 persoas esperando o bus e tuveron que tornarse para deixar ya 3 alumnos que tiñan examen ás 9 da mañá. Nestes mundos que teñamos que andar sorteando o billete do bus, a min pareceme que é lamentable.